Que tal, saudos? O Xacobeo 2021 centrou o paso de Galicia por esta edición de Fitur. A Feira de Turismo celebra este ano o seu 40 aniversario, convertida nun auténtico referente para o sector a nivel mundial. Nos vindeiros minutos imos repasar todo o que deu de sí esta edición deste ano e que ten interese para a nosa contorna. Comezamos. Galicia centrou os seus esforzos esta edición de Fitur na promoción do Xacobeo 2021. Para a Xunta, trátase dun evento único que está chamado a traer á nosa comunidade a milleiros e milleiros de persoas. O paso de Galicia por esta edición de Fitur ten nome propio, o Xacobeo 2021. Para a Xunta, estamos ás portas dun evento único que compre promocionar dende xa. Alfonso Rueda, o vicepresidente do Executivo galego, indica que dende o goberno seguirán dándolle proxección internacional ao ano santo. Este ano referente ten que ser o Xacobeo, que se vai celebrar no ano que ven, este o último Fitur antes do Xacobeo 2021 e, polo tanto, vamos a poñer moi en valor e vamos a... Por si fixera falta, que eu creo que sempre fai falta, seguir explicando o que significa o camiño, o que significa Galicia. Rueda entende que Galicia está ás portas dunha oportunidade única cun evento internacional que está chamado a traer á nosa comunidade a milleiros e milleiros de persoas. Somos o punto de destiño de tanta xente que se bota a facer o camiño e ao final aí estamos esperando cos brazos abertos e o gran ano de Galicia ten que ser o ano Xacobeo e, polo tanto, o ano anterior aquí en Fitur é o ano de promocionar. Alfonso Rueda visitou este en galego durante a xornada inaugural de Fitur. Ali asistiu a multitude de presentacións. Participou, por exemplo, na da candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio da Humanidade. Asistiu tamén á presentación sobre a presenza de Turexpo na Feira Internacional a Banca Semana Verde. Para Alfonso Rueda, Fitur é xa unha cita imprescindible na que demostrar toda a potencialidade da nosa comunidade. Unha feira na que é imprescindible estar con potencia e con presencia, como sempre está Galicia. Este ano un pabellón, creo que outra vez conseguimos un pabellón espectacular, que esperemos que sexa un dos máis visitados da feira, e sen dúbida este ano, ademais de mostrar todas as maravillas e todas as cousas que merecen a pena en Galicia. Un dos elementos máis destacados do stand de Galicia aquí en Fitur é este túnel do camiño. Aquí o visitante pode imaginar por un intre que camiña cara a Compostela a través dunha experiencia sensorial. Toda unha experiencia para o visitante sen sair de Fitur. O renovado stand de Galicia na Feira de Turismo incorporou novos e atractivos elementos. O máis singular este túnel do camiño. O percorrido que remata nunha virtual praza do Obradoiro permite a quen o percorre sentir, respirar e escoitar as vivencias do camiño. Neste túnel queremos reproducir unha experiencia sensorial. É dicir, que se sinte un peregrino ao facer o camiño. Experiencia, ruido, sonidos, gastronomía, olores. É dicir, todo o que envolve a un feito tan humano e tan duro para a persona como é facer o camiño, non? E neste caso este túnel quere reproducir un pouco o que son o que nos topamos, o que topa o peregrino. Di o conselleiro que este é unha pequena mostra do potencial do camiño, un esforzo para a súa promoción dentro de España, pero que ten que ir máis aló. Non en van, cada vez son máis os peregrinos internacionais que camiñan polas diferentes rutas que levan a Compostela. O ano pasado nos visitaron peregrinos de 198 países, máis da mitad dos peregrinos son estranxeiros. E creo que temos unha gran responsabilidade, porque temos algo que non ten ninguén. Somos o final do camiño, somos o destino do camiño. O camiño pasa por 130 concellos e realmente é algo único, porque a mí me gusta decir que hai moi boa gastronomía en moitas partes do mundo, hai moi boas praias, hai moi boas paisaxes, hai elementos patrimoniais e culturas moi importantes, pero o camiño, o final do camiño é Galicia, e este stand, o que queremos con él, pois é invitar a todos a que nos visiten, a que disfruten. Para o conselleiro, Xacobeo é sinónimo de Galicia e, polo tanto, o seu impacto debe repercutir en todo o territorio e en toda a economía da comunidade.
Sigue o teu instinto e a campaña coa que este ano a Deputación de Pontevedra acudiu a esta edición de Fitur. Trátase dunha proposta baseada na natureza que pon en valor os recursos naturais da provincia e que visibiliza o seu compromiso coa Axenda 2030. A natureza foi a gran protagonista na presentación da Deputación de Pontevedra nesta edición de Fitur. A presidenta provincial puxo en valor por riba de todo a diversidade medioambiental que agocha a provincia. Nos temos ríos, rías, montes, bosques, praias, temos viñedos ao pé do mar, temos sendas, polo tanto un espacio onde poder facer moitas actividades ligadas ao benestar e onde un pode reencontrarse consigo mismo, non? Porque para a Deputación de Pontevedra a provincia ten que ser referente en turismo respectuoso e responsable. Cada vez máis a sociedade demanda que apostemos pola sostibilidade, polo medio ambiente. Os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, a Axenda 2030, marca un camiño que nós queremos percorrer, é un dos nosos grandes obxectivos e tamén o queremos trasladar a todos os sectores económicos, particularmente o turismo, non? Nós queremos un turismo distinto, unha forma diferente de facer turismo que sexa armónica coa natureza. Na presentación en Madrid, a Deputación convidou a regresar ás orixes e gozar do rico patrimonio natural e cultural da provincia. O acto estivo conducido pola actriz Celia Freijeiro, que tamén actuou de embaixadora, candela a actriz Jazmín Abuín e o xornalista Xavier Fortes. Quero agradecer moitísimo a Celia Freijeiro, non? Que é unha actriz que os está no nivel top, exactamente igual que Jazmín Abuín, que está en Amares para sempre e que ademais é unha muller culturalmente moi potente, que está en moitísimas actividades, e logo o noso gran Xavier Fortes, non? Que é un gran embaixador da nosa provincia, que nos desayunos da pública, da televisión pública, continuamente está a falar de Pontevedra, non? Ademais deles tamén actuaron como embaixadores pontevedreses varios deportistas de élite da provincia como Pablo da Pena ou Desiré Vila. Bueno, e aproveitando o seu paso por Madrid, a presidenta da Deputación de Pontevedra participou na presentación do libro de Diego Piai centrado na figura de María Viñals. O acto tivo lugar nunha céntrica librería da capital de España. A librería La Buena Vida, situada no centro de Madrid, quedou pequena para acoller a presentación do libro María Viñals, a muller do porvir, de Diego Piai. A presidenta da Deputación de Pontevedra, aproveitando o seu paso pola capital co gallo de Fitur, asistiu á presentación. É un libro maravilloso, non? Que fala do Castelo de Soutomaior, por tanto das Rías Baixas, da nosa provincia, a provincia de Pontevedra, que fala dunha muller que naceu nese castelo, María Viñals, que era unha muller especial, unha muller cultísima, unha muller moi adiantada os seus tempos. O acto acudiron tamén familiares da coñecida como Marquesa Roxa, residentes na capital española. Non en van, a vida de María Viñals estivo moi vinculada a Madrid. O autor da publicación recoñecía a súa ledicia pola presenza dos familiares da escritora activista. As 7 vidas das que falan o subtítulo, en certo modo, regresaron hoxe a Madrid, non? E incluso contamos coa presenza de descendentes dunha das 7 vidas, de Enrique Llureta Goyena, co cale como que a historia se revive, a historia nos permitiu xuntar outra vez a algunhas das personaxes que deron vida a este libro, non? Co cal, si, moi emocionado. O libro xurdiu no ano 2017 dentro do proceso de musealización do Castelo de Soutomaior. Empezo a coñecer a María Viñals, empezo a apasionarme da súa figura. Naqueles momentos coincidía que había unha exposición no Museo de Pontevedra sobre María Viñals, moi interesante, que me despertou todavía máis o meu interese. Esa exposición do Museo de Pontevedra deu lugar despois a un libro sobre a figura de María Viñals, un libro moi riguroso, moi histórico, con moitos datos e con moitos fíos dos que se podía tirar para seguir investigando. Eu simplemente o que fixen foi un pouco empezar a tirar deses fíos e cubrir unha cousa que eu se consideraba que non se había tratado neses libros, que era os testemunhas orais, non? Tras a presentación, o autor tivo ocasión de asinar exemplares do seu ensaio. A muller do porvir está publicado pola editorial Alvarellos e conta coa colaboración da Deputación de Pontevedra. Venimos agora coas propostas que nos chegan dende as nosas distintas comarcas. No caso da Mancomunidade do Salnés, propóñenos gozar de multitude de actividades nun espazo único. Deportes de aventura ou tamén natureza son algunhas das propostas para activarnos no Salnés.
Un único destino, pero múltiples opcións. Así se presentou a Mancomunidade do Salnés en Fitur. O organismo propón gozar da comarca a través das múltiples actividades que ofrece, entre elas vinculadas á natureza ou ao deporte, un abano amplo de propostas que van máis alá do sol e da praia e que serven de elemento desestacionalizador do sector turístico. Pois foi unha proposta para amosar o mundo e as distintas actividades que se poden facer na nosa comarca. A nosa comarca ten praia, ten montaña, ten rutas, ten patrimonio. Entón, queremos dirixir un vídeo destinado ao que pode facer todo o mundo, a xente xoven, as familias, a xente máis maior. Foi para dar a coñecer todo tipo de actividades que se poden facer na nosa comarca. Temos, como decía antes, temos interior, temos rutas, temos patrimonio que visitar, e a xente que ven a nosa comarca xa o sabe, de feito. Por eso, hoxe, o que queríamos aquí é que se activaran na nosa comarca e amosado este tipo de actividades, desde senderismo, deporte, ocio. Aproveitando o seu paso por Fitur, a Mancomunidade do Salnés mantivo varias xuntanzas centradas no fomento da actividade turística. Unha desas reunións foi con lotarías e apostas do Estado, outra cunha importante tour operadora chinesa. Temos claro que lles gusta a nosa zona, que lles gusta o noso marisco, a nosa gastronomía, os nosos paisaxes, que lles gusta facer o camiño, a variante espiritual, e simplemente potenciar as relacións e chegar onde temos que chegar, que é o que estamos traballando. A tamén a alcaldesa de Meis presentou en Fitur a súa localidade como municipio diferente ao resto do Salnés, un concello interior que vive a natureza dun xeito único. Se queremos que o noso concello se dé a coñecer que é un concello totalmente distinto a todos os demais que nos rodean, con un turismo de natureza, de tranquilidade, era un momento oportuno para facelo. Acabamos de chegar ao goberno e queríamoslo facer xa. Nos puxemos a traballar desde o primeiro día para poder estar aquí hoxe en Fitur, e a verdade é que creo que saleu unha presentación ben bonita que lle gustou a xente, vamos. O municipio presentou o vídeo O teu camiño interior, unha peza na que se fai un repaso por algúns dos enclaves patrimoniais e paisaxísticos meisinos máis singulares, xunto con algunhas das actividades impulsadas nos últimos meses no concello, como a Feira Meus Viños. Sanxenxo, gran referente do turismo en Galicia, o municipio achegouse ata Fitur para explicar o seu proxecto logo de ser declarado municipio de especial actuación turística, unha aposta polo turismo de calidade 12 meses ao ano. Sanxenxo, o primeiro concello galego en ser declarado territorio de preferente actuación turística, unha medida aprobada polo Pleno sanxenxino e ratificada logo pola Xunta de Galicia. A medida non só mellorará os servizos que recibe o visitante, senón que tamén terá efecto directo sobre, por exemplo, as axudas que recibirá no futuro concello. Vamos a ter, seguramente máis axudas, van a vir cartos para máis cousas. Hai que ter en conta que os concellos turísticos como Sanxenxo, que temos 17.500 habitantes, pero no verán multiplicamos eso por 5 e hai que dar servizos, a veces os recursos son escasos para este tipo de concellos, e ao ser un concello de preferencia turística, vamos a conseguir seguramente unhas axudas máis de outras administracións, é importante para nós, non? O alcalde de Sanxenxo aproveitou o seu paso por Fitur para presentar unha localidade aberto ao turismo os 12 meses do ano. Somos o concello do norte de España que máis pernoctacións ten no verán, temos 600.000 e temos 300.000 desde outubro hasta maio. E o que queremos é duplicar nos próximos 10 anos esas 300.000, convertilas en 600.000, igual que as do verán, neses 8 meses. E, polo tanto, temos que traballar nesa línea e temos moitas cousas importantes que ofrecer. Temos unha oferta moi boa a todas as persoas que veñen ali, en especial tamén aquelas persoas que nos visitan no verán e que están a menos de 2 horas, porque já é máis fácil chegar ao noso destino. Ademais, representantes do concello mantiveron tamén unha reunión co presidente de Segitur. O encontro chega despois da asinatura dun convenio que busca estudar as necesidades dun concello eminentemente turístico como é o de Sanxenxo. Para analizar moi ben cales son as necesidades dos concellos, como antes decía, como Sanxenxo, que temos unha población de 17.500, como decía, que multiplicamos por 5, entón vamos a mirar moi ben os temas de agua, o tema medioambiental é moi importante, o tema de recollida do lixo, o sea, poñer esas cousas todas encima da mesa para tratar de facelo o mellor posible e con menos costo posible por cidadáns. Telmo Martín puxo en valor tamén o convenio xa en marcha entre Segitur e a Mancomunidade do Salnés para a implantación das novas tecnoloxías no municipio. E dentro do espazo adicado á Mancomunidade do Salnés, o Concello de Cambados aproveitou para presentar a 8ª edición das súas xornadas adicadas aos escumosos. Esta volta danlle un xiro á proposta, agora baixa a denominación de SPOP, ese ruido que fan as botellas de escumoso ao seren descorchadas. Cambados estreou en Fitur algo diferente en relación a campañas desenvolvidas en edicións anteriores. Aínda que o albariño se mantivo como eixo condutor, foron os escumosos os que centraron toda a atención. Un produto con grandes posibilidades e que cada vez está a ter unha maior aceptación.
Este ano ofrecemos unha imaxe novedosa, unha campaña publicitaria que se chama S-Pop, por ese sonido non do espumoso, cando se lle está sacando o corcho, que empezan as burbullas, ese seseo, e despois, bueno, o pop de cando salta o tapón. É un produto que está tendo unha gran aceptación. A verdade é que é un produto inigualable, posto que, bueno, esas características que ten o noso albariño Rías Baixas e tamén, polo tanto, estes espumosos, de ser salinos e a súa vez tamén afrutados, pois é algo que o caracteriza, que o fai inigualable. Precisamente aproveitouse a ocasión para presentar as 8ª xornadas de viños escumosos que se desenvolverán do 14 ao 16 de febreiro con degustacións, música, catas e cursos de formación. Unha iniciativa coa que busca ademais a desestacionalización do turismo. Vai haber, además de talleres formativos para a hostelería, talleres formativos tamén para as adegas, de como elaborar os viños de pequenos adegueiros, e tamén haberá xornadas formativas para o público en xeral. Haberá show cooking, actuacións musicais e, por suposto, degustación dos produtos da nosa zona da comarca do Salnés. O acto rematou, como non podía ser de outro xeito, cun brinde. E do outro lado da ría, a Mancomunidade Arousa Norte desvelou a orixe do Camiño de Santiago. Aquí en Fitur presentaron a historia do percorrido terrestre e da ruta marítima da Traslatio que atravesa a comarca. Arousa Norte tivo tamén presenza en Fitur, no acto no que tomaron parte os alcaldes dos 4 concellos que integran a entidade. Ribeira, Pobra do Caramiñal, Boiro e Rianxo presentouse a historia do percorrido terrestre da ruta marítima da Traslatio, que percorre esta comarca, reivindicando así o seu papel como parte da orixe da tradición xacobea. E nós, durante moito tempo, fomos os únicos que podíamos presumir de un fito pois moi cercano ao todo o que significa Santiago e o seu camiño, pero era por mar. Esta vez o que vamos a apostar é polo que tiñan todos e non tiña, en este caso, Arousa Norte, que é o camiño a orixe, camiño que pode transcurrir por sendeiros, pero á vez pode verse o que foi a ruta da Traslatio do Apóstol. Polo tanto, unha vez máis, creo que xuntamos a unha oferta que pode ser única dentro do que é os camiños xacobeos. Esa vai a ser a nosa aposta deste ano, pensando basicamente no que vai a ser o Xacobeo 21, non? No acto proxetouse ademais un vídeo que recolle precisamente parte desa ruta de tradición milenaria, que lembra a chegada dos restos do apóstolo Santiago a Compostela e a súa vinculación co Barbanza, recollida a través de numerosa documentación e patrimonio, aspectos todos eles que ata o de agora pasaron desapercibidos. El Camino de Santiago tiene gran parte de culpa, ¿no? Es un fenómeno universal y ese fenómeno universal tiene su origen justamente en nuestras costas, en las costas de Corrubedo, que es la bocana de nuestra ría y por donde entró la Traslatio. Entonces, nosotros proponemos una ruta física de acompañamiento del apóstol Santiago hasta donde está hoy en la catedral, y también abrimos la posibilidad al del peregrino que termina su camino y tenga unos días más o quiera conocer el origen de todo esto, pueda acercarse hasta el final de nuestras costas para reflexionar y vivir la experiencia del camino. A Mancomunidade e a Asociación de Amigos do Camiño do Barbanza traballan da man na oficialización desta ruta, poñéndose como meto Xacobeo 21 e aproveitar así a tradición do Ano Santo. E a Ría da Estrela, entre tanto, achegouse ata Fitur apostando polo sendeirismo. Aquí presentaron o proxecto Camiñando pola Ría de Muros Noia. Atraer aos amantes desta modalidade deportiva como é o senderismo, que gaña cada vez máis adeptos, será unha das principais apostas para este ano da Ría da Estrela xe o destino da Asociación de Desenvolvemento Ría de Muros Noia. Nun acto conducido polo xornalista Fernando Balmaseda, especialista en turismo, en no que participaron os alcaldes dos 5 municipios que integran a esta entidade, Muros, Outes, Noia, Lousame e Portodosón, presentouse o proxecto Camiñando pola Ría de Muros Noia. A iniciativa pretende dar a coñecer os principais recursos destas dúas comarcas, que destacan pola súa beleza paisaxística e medioambiental,
que as converten ademais en espazos singulares. En toda a ría, que está chea de recursos naturais, de mar, de interior, de patrimonio paisaxístico, patrimonio medioambiental, patrimonio industrial, patrimonio etnográfico, en todos os concellos, pois facer unha aposta, e aparte porque a xente vai diante de nós, é dicir, percorre os nosos territorios por rutas. Nos en Portosón temos 16 rutas, que máis ou menos cada unha vai entre 10 e 12 kilómetros, e temos en total pois, casi 180 kilómetros de ruta de senderismo. Noia caracterízase por aportar componente histórico a ese conxunto, caracterízase por ser unha vila que vende conmemorar o seu 850 aniversario. No caso de Muros, pois centramos o atractivo en tres eixos, digamos, un é o eixo natural, a ruta dos petroglifos, as rutas que recorren as vellas pedras escritas dos nosos antergos. Unha das rutas que nós queremos promocionar agora é unha ruta que podemos denominar a ruta dos carpinteiros cos pés mollados. Esta ruta o que nos permite é achegarnos ás dúcias de pequenas carpinterías de Ribeira que estaban situadas ao longo do litoral de Outes, dende o Freixo hasta Ponte Nafonso. Todo sen querer esquecer outra das súas apostas, como é a promoción do Camiño de Santiago, cunha ruta que percorre os 5 concellos, aproveitando tamén o tirón do Xacobeo 21. Na presentación, ademais dos alcaldes, tamén participaron representantes de clubs e asociacións locais que habitualmente organizan este tipo de actividades ao longo do ano. Tamén estivo presente o delegado da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro. O espazo reservado en Fitur para o Clúster do Turismo de Galicia acolleu máis de 350 reunións con profesionais e destinos turísticos. Ás portas do Ano Santo, a edición deste ano deixa un bo sabor de boca. Es la antesala del Año Santo Compostelano, se abre la puerta el 31 de diciembre y desde luego se ha notado en el número de reuniones que se ha mantenido este año. Más de 300 reuniones en el espacio gestionado por el Clúster de Turismo. El sector empresarial está contento porque ha venido a hacer negocio y lo está haciendo, y desde luego esperamos de que toda la gente que nos ha visitado, a los tour operadores en este espacio que está gestionando el Clúster, que puedan hacer negocio y desde luego que venga la gente a Galicia. Neste espazo do Clúster sucederonse encontros do máis variado e, sen dúbida, a parte menos visible do stand galego en Fitur, pero onde xorden as oportunidades de negocio para o sector. Es la parte que no se ve, el escaparate que no se ve, pero desde luego es la antesala de lo que se va a ver en el escaparate. Aquí es donde todos los empresarios turísticos están exponiendo su producto, sus hoteles, sus casas de turismo rural, sus rutas de senderismo, las empresas de ocio, y desde luego lo que hacen es ponerlo en valor mostrándoselo a los tour operadores que quieren comprar esos paquetes para después poderlos vender al público en general. Ademais, no marco de Fitur, o Clúster asinou un convenio con CaixaBank que pon 1.000 millóns a disposición das empresas galegas para a renovación de establecementos no Camiño de Santiago. Es un convenio con unas ventajas muy importantes para todos los asociados, y es muy importante firmar este tipo de convenios para nosotros, para el sector, no solo para nuevas aperturas o para nuevos negocios, sino también para la modernización de los que ya existen. El turismo tiene que estar completamente en renovación, en constante renovación, y por lo tanto este tipo de convenios, que al final tienen unas ventajas muy importantes, sobre todo para pequeña y mediana empresa, son muy importantes para nosotros. Os representantes do Clúster tamén participaron de xeito moi activo nas presentacións que se foron sucedendo no stand galego dos distintos destinos turísticos da nosa comunidade. Un apoio claro a un modelo turístico que para o Clúster pasa, ante todo, pola calidade e a sostibilidade. O Clúster do Turismo de Galicia foi un dos grandes protagonistas na gala da noite que deste 2020. O premio que de calidade turística concedido polo Instituto para a Calidade Turística Española recaeu no Clúster. Trátase dun dos recoñecementos máis importantes do sector. A súa entrega tivo lugar no madrileño Palacio de Cibeles, coincidindo coa celebración de Fitur. O premio foi recollido polo presidente do Clúster, Cesario Pardal, nunha gala presidida pola secretaria de Estado de Turismo, Isabel Oliver, e o presidente de ICTE, Miguel Mirones. Nese mesmo acto, o presidente da Xunta recolleu
recolleu en persoa o seu galardón. O xurado quixo poñer en valor a implicación persoal de Alberto Núñez Feijóo na defensa da calidade turística como eixo vertebrador das políticas turísticas do goberno galego. En cada edición dos premios que de calidade turística, Galicia obtén un maior número de recoñecementos en distintos ámbitos, copando a metade do total estatal en algunhas categorías, como os aloxamentos rurais. Nesta liña, compre salientar que Galicia certificará tamén a calidade dos albergues situados nas rutas que cumpran os requisitos, unha medida que para a Xunta suporá un revulsivo para o camiño e para o Xacobeo 2021. Na noite que tamén participaron representantes do Concello de Sanxenxo e da Deputación de Pontevedra, o organismo provincial recolleu neste acto a renovación dos distintivos que de calidade. O goberno de Carmela Silva salienta que as oficinas de turismo da institución provincial obtiveron unha valoración de 94 sobre 100, a máxima nota en sistema de calidade. Galicia conta con 290 certificacións, o que a sitúa no segundo posto do ranking, tras Andalucía, que acumula un total de 330 e moi por diante da Comunidade Valenciana, que ten 196 galardóns. O maior número de certificacións, 79, concedéronse a hotéis e apartamentos turísticos. Detrás están restaurantes, servizos de intermediación turística e aloxamentos rurais. Por outra banda, hai 10 portos deportivos que contan con que de calidade, un total de 7 balnearios, 6 oficinas de información turística, 4 campings, 3 empresas de turismo activo e outros 3 servizos vinculados ao sector e 2 de transporte turístico. Pero sen dúbida, o Xacobeo 2021 foi o gran protagonista da edición deste ano de Fitur. O presidente da Xunta que visitou o stand galego reivindicou que o vindeiro Ano Santo é a gran oportunidade turística de Galicia. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, visitou o stand de turismo de Galicia en Fitur. Fixo para facer unha chamada aos turistas a visitar Galicia, coincidindo coa celebración o vindeiro ano 2021 do Ano Santo. Segundo o titular do Executivo galego, será un acontecemento histórico e diferencial que marcará un antes e un despois para a historia da nosa comunidade. Un Xacobeo que abriremos llave en mano con la Puerta Santa el 31 de diciembre de este año 2020. Un Xacobeo que inicia 5.000 días de Xacobeo, 2021, 2027, 2032. 5.000 días donde Galicia estará preparada para recibir a los millones de visitantes más que en toda la historia acumulada hasta este año 2020. Queridos amigos, iniciamos una aventura, 5.000 días de aventura, 5.000 días de caminos, 5.000 días de festivales, 5.000 días de encuentros, 5.000 días de hospitalidad, 5.000 días de concordia, 5.000 días de valores. A Xunta fará unha gran aposta para afrontar os grandes retos que supón a organización dun evento tan importante como o Xacobeo, con grandes investimentos que serán destinados á mellora dos distintos camiños que levan a Santiago, así como tamén a organización de espectáculos de gran formato que o que buscan non é máis que atraer máis visitantes á comunidade. En Fitur, o titular da Xunta fixo tamén unha reivindicación do ritual do abrazo apóstolo, o mesmo como que, segundo el, reciben os galegos os milleiros de turistas que nos visitan. La imagen por excelencia de Galicia es el abrazo al apóstol. No conozco ninguna tierra en el mundo en el que la gente, cuando llega a esa tierra, el objetivo fundamental de su viaje, de su llegada, de su peregrinación, sea darle un abrazo a un apóstol, que es darle un abrazo a todos los gallegos. Un abrazo que estamos esperando y deseando recibir, y un abrazo que se multiplicará en afectos y en hospitalidad.